A Pobra do Carmiñal acolleu a presentación do libro Manuel Lermo Vidal, Unha vida mutilada, para conmemorar o Día da República, unha obra que recupera a memoria dun veciño represaliado tras o 1936. A Pobra volveu a mirar ao seu pasado para reivindicar a memoria democrática. O Auditorio Municipal acolleu a presentación do libro Manuel Lermo Vidal, Unha vida mutilada, do investigador José Antonio Pérez Fernández nun acto enmarcado nos eventos conmemorativos do Día da República. A concelleira da Memoria Histórica, Patricia Lojo, destacou a necesidade deste tipo de iniciativas. Hoxe temos un acto ao redor do 14 de abril, un acto de memoria histórica, donde dentro do Concello creemos que é moi necesario porque bueno, hai que lembrar, hai que recoñecer e eu creo que hai que reparar, non? Entón creo que actos como estes pois fan un pouco ese papel. Durante a presentación tamén quixo poñer en valor o traballo do autor e a importancia de recuperar historias locais. Agradecer a José Antonio porque vamos a presentar un cadernillo que o fixemos con moito cariño que preparou el, que escribeu el é o autor e el realmente é o protagonista un pouco do día de hoxe, que é de Manuel Lermo Vidal, que xa fixemos un acto con anterioridade e desde a Pobra pois queremos dar ese recoñecemento aos veciños do pobo, porque creemos que memoria histórica que é importante, os nomes xa máis coñecidos e é importante señalalos, pero creemos que é moi importante traballar coa xente local, non? Pola súa banda, o autor tamén participou neste acto e encargouse de explicar a orixe da obra e o significado persoal desta investigación. Como autor da obra, Manuel Lermo, unha vida mutilada, fai anos que quería facer este traballo porque era unha espiña que tiña aí clavada de cando empecé a investigar a represión e o golpe de Estado, a guerra civil aquí en Galicia, sobre todo nos concellos de Pobra e Ribeira. Foi un home que sempre me chamou a atención polo que me contaban del, non? José Antonio Pérez destacou a figura de Manuel Lermo como un home íntegro. Falaban que era insobornable, que era un home recto, que era un home xusto, e que cando tuvo a oportunidade de poder fuxir non o fixo, quedou aquí probablemente para estar coa súa familia e iso acaboulle costando a vida 9 meses máis ou menos despois do golpe de Estado. A semana que ven, os xoves, fará o aniversario, cumpliránse 89 anos do seu fusilamento, un seu fusilamento que, como conto eu aquí, surdiu dun suicio farsa, dun suizo falso, onde se cometeron multitud de ilegalidades que se viñan cometendo o bando sublevado dende que deron o golpe de Estado. O libro reconstrúe a súa vida en 3 etapas dende o ámbito persoal ata os seus últimos meses tras a detención. Un pouco a primeira é o Manuel Lermo home, o Manuel Lermo pai de familia, o Manuel Lermo traballador. A segunda é o Manuel Lermo político, o Manuel Lermo concelleiro. E a terceira son os últimos meses da vida de Manuel Lermo desde que foi detido ata que o xulgaron en Consello de Guerra e finalmente o fusilaron o 16 de abril de 1937. Un relato que tamén pon o foco nas consecuencias para a súa familia e na necesidade de manter viva a memoria. Busca recuperar un pouco a memoria histórica e deixar constancia que as xeracións que veñen sepan realmente o que pasou, sepan que houve xente que pagou coas súas vidas a defensa da legalidade democrática e que non só é a vida mutilada de Manuel Lermo, sino que tamén o foi a vida mutilada de toda a súa familia por o que tiveron que vivir despois. Un acto co que, dende a Pobra, buscaron manter viva a memoria e avanzar na xustiza histórica.